ten unha dimensión, é lineal e non se pode volver. É imposible volver, por moita máquina do tempo que se invente, por moito que se invente, é imposible volver para atrás, porque o tempo pasado xa está pasado, vai cara adiante. De feito, hai algúns investigadores agora mesmo que están que din que o tempo non existe en realidade, que é unha ilusión. Están facendo investigadores, quero decir, físicos teóricos, que están traballando coa lei da relatividade de Einstein e reformulando as fórmulas de Einstein para que non teña que intervir o tempo. Están creando un sistema dicindo que o tempo é unha ilusión que nos fai que nos induce o cambio das cousas, que nos induce a pensar que pasa o tempo. Entón, como as viaxes no tempo son imposibles, eu non podía repetir unha novela ou unha viaxe no tempo. Entón, creei unha posibilidade dentro da realidade virtual que nos ofrece a tecnoloxía, pois que houvese un tempo imaginario. Un tempo imaginario onde, a través dese tempo imaginario, pois non pode haber ningunha viaxe de cousas físicas, non pode haber persoas, non poden viaxar, pero si datos. Os datos poden viaxar a través dun tempo imaginario. E a parte dese tempo imaginario, pois inventei tamén un sistema de numeración que non existe, pero que eu intentei argallar e coordinar e que fose bastante coherente, que chamei sistema de numeración anacíclico binario. No epílogo da novela explico en que consiste ese sistema, que se basea en unos e ceros. Houve que me dixo que fixen un epílogo para explicar ou para esclarecer como era o sistema, e o que fixen foi complicarlo máis, porque non se entende moito, ou alguén non chegou a entender. Pode ser que haxa xente que lea e que non chegue a entender realmente como é o sistema, pero os que a leste supoño que o entenderíades, non? Porque ninguén preguntou nada, ou calastes, porque eu penso que é bastante simple, pero bueno. Bueno, alguna pregunta, veña. Levantade a man. Gustaría estar no 2024 que haya todas as tecnoloxías, gustaría... Sí, me encantaría estar no 2044 e que nas cidades non houvese polución, que os coches estuvesen fora das cidades. Me encantaría que a mocidade do 2044 fose tan inteligente como eu a plasmo aí no libro, e que o mundo fose realmente así. É dicir, outra das ideas que eu deito aí por debaixo do argumento do libro é o reparto da riqueza. O sistema capitalista este salvaxe que temos agora, xa vemos a onde nos levou, estamos vendo todos os días na televisión. Entón, eu aí o que propoño é un reparto de riqueza, me parece inmoral, me parece fora de lugar que haxa persoas que teñan 20.000 millóns de euros e persoas que se estén morrendo de fame. En pleno século XXI, morrendo de fame non é tirar afro, temos máis preto, pero xa tenéndonos nunha situación límite, pois iso, hai un montón de países onde están pasando bastante mal. Pois que haxa persoas que teñen miles de millóns, que acumulen miles de millóns, non me parece ético. Debería haber un límite a acumulación de riqueza. E iso é unha proposta que queda aí no libro, pero bueno, iso se eu vivise no 2044 fose así, encantadísimo da vida. Entón, que sistema político é? Porque se non é capitalismo, pero que se comunismo. Non ten por que ser capitalismo ou comunismo. Vale. Non, o comunismo tamén se viu que cando o comunismo se puxo a proba na URSS,
Chile, en China. Tamén conduciu a que o que en teoría iba a ser unha ditadura do proletariado, ao final o proletariado seguiu sendo proletariado e os que se enriqueceron foron os bancos, non? E os que manchaban. Entón, eu penso que o capitalismo é necesario, sí? Pero o capitalismo limitado, unha limitación de rédito. A un determinado límite non podes acumular máis. E o que se fai é repartir. Se queres seguir producindo, ou se tes unha empresa e a tua empresa vai de maravilla e tal, pois sí, pero o excedente, o exceso, non pode revertir en ti, sino na sociedade. Entón, ese é o sistema que eu imagino que sería, pero claro, é un pouco utópico, non? Pero sería a forma que eu penso que podería salir adiante dentro de 30 anos. Porque claro, ese sistema, por iso este libro está orientado cara a mocidade, ese sistema terá lo que facer vos, seredes os que dentro de 30 anos estaredes gobernando os países. O sea, resaltabas dous aspectos da novela que interesantes para reflexionar. Unha, o título. O título? O título para mí é moi optimista. Eu polleríalle 3054. 354. Eso por un lado. Dado que, bueno, pues que nesa sociedade que ti dis, que sería os que tamén pasamos polo tema do comunismo como algo que parecía que ia rematar co sistema capitalista máis animal. Bueno, todos nos quedamos da burra con Stalin e co ditadura do proletariado mal entendida, non? Bueno, e ao final temos que quedar, bueno, evidentemente desbotamos o neocapitalismo, o neoliberalismo, que sabedes que resultados nos está dando, desgraciadamente. Bueno, e hai que seguir traballando, que é algo, non hai o sistema perfecto, hai que traballar cada día. Hai que traballarlo. E probablemente o máis próximo, pues esa socialdemocracia que intentamos traballar cada día. Pero quería dicir que no tema de organización social creo que estamos a anos luz, e que o título pues, se queda complicado. Creo que tenemos que traballar muchísimo máis longe. Eso por un lado. E, sin embargo, hai outros aspectos da novela que sí están moi alcanzables no plano tecnolóxico, o a domótica, o podamos facer a casa inteligente, onde podamos ter solucionado desde unha perspectiva tecnolóxica as cuestións máis traballosas da casa, como o de limpar, o de da lavadora, o de lavaselas, pasar a aspiradora, todo iso sí que é posible, hai tecnoloxía asitada para facer. Pero claro, iso é o máis, digamos, banal da cuestión. Non tanto, mellor, porque para facer unha casa inteligente faltan moitos cartos, pero entraríamos cada vez no mesmo, nos aspectos éticos. Depois, si presentas os temas como a socialización dunha xuventude educada na casa a través dos medios informáticos, e todo o que da para que aí se pode derivar, a ver que vai pasar cos profesores, onde imos traballar, por exemplo, cuestións de tipo social, económico. Eu parto dunha realidade que temos agora. A novela escribina, a primeira versión da novela escribina no ano 2004, que estaba proxectando 40 anos. E claro, eu partía desa realidade de que tiñamos a realidade na que estamos agora vivendo, non? Entón imaginaba como podía evolucionar, pero a miña imaginación xa máis alá de 40 anos xa... Entonces, dentro desas posibilidades, pois sí que me podo imaginar
un desenvolvemento domótico dunha casa, senón que a miña muller, cando leu a novela, estaba na parte da cociña, dixo, eu quero unha mesa como esta, que son aí e se suben dentro do teito, non? Home, iso xa se pode facer agora. Claro, hai que ter uns recursos, hai que ter unha casa onde este toda gobernada por un ordenador, tamén se podría facer agora, non? Xa a domótica xa chegou hasta eses niveis, non? O de organización social, ese desenvolvemento, pois é máis un desexo que unha posible realidade, non? Pero é un desexo de que eso, xa que o sistema comunista se nos caiu, o sistema neoliberal este salvaxe de capitalismo salvaxe que temos agora está nos afundindo totalmente, pois pensei eso, un sistema capitalista pero con reparto da riqueza onde ti podes desenvolver libremente a túa empresa, podes ser un emprendedor, pero tes unha limitación de riqueza. Entonces, a partir desa limitación, o excedente repartes entre a sociedade. Pois foi o máis axeitado que encontrei para poder nesa sociedade ideal, non? Por iso, claro, pode que eso hasta o ano 2044 non o teñamos, pero sería unha ilusión que xa no 2044 pudésemos ter este desenvolvemento. Despois, esas cidades limpas, sin coches e con motores de explosión, pois, ahora mesmo temos bastante dependencia do petróleo. Pero, claro, nese 2044 eu xa imagino que o petróleo xa se desbotou. Con iso, pois, tamén que quitaríamos o poder dos países da zona do Próximo Oriente, e que podían ter outro